Ola a todos e a todas e saludos á xente do rural. Benvidos a un programa máis do Faladoiro, a vaquiña polo que vale, donde hoxe trataremos o precio da leite. E para eso temos de convidados a Ana Corredoira, que de Ademur, a Javier Iglesias, que é de Unións Agrarias, e a Carlos de Blanca, que é da Asociación Agromuralla. Ben, estamos en período de renovación, non? Dos precios que van a pagar as compañías leiteiras os ganaderos, os produtores da leite, para este ano, non? E se está falando de que están ofertando entre 5 e 12 euros menos do que se vos estaba pagando o ano pasado. E os costes non disminuíron con respecto ao ano pasado, ao contrario, subiron. O sea que é unha medida que ilóxica, eu non a encontro incomprensible. Non sei vos, si tal, Javier, que nos faga unha pequena introducción aclaratoria do tema. Bueno, a ver, eu non quixera contribuir a elevar este ambiente que está promovendo a industria de unha baixada moi potente, porque moito me temo que, como fixo en outras ocasións, se trate de globos sonda que logo ao final serán ou non, pero cando menos nós non deberíamos que iso fora así. É evidente que algo, as cotizacións dos produtos industriales, unha pequena reducción nos últimos 15 días aproximadamente, se produceu, pero unha reducción cativa, que baixo ningún concepto xustificaría eses valores que está falando a industria en algúns casos, porque tamén hai que dicilo, en algúns casos. Son moi poucas as industrias que a día de hoxe están facendo algunha oferta, e eu moito me temo que son globos sonda para ver un pouco as reaccións. É algo pronto, eu creo, para decir que vai haber unha baixada profunda, porque faltan, na maior parte dos casos, 2 meses para as renovacións, son poucas as industrias que están facendo ofertas, e ademais eu creo, isto si que xa é unha opinión moi personal, creo que as ofertas van ser a corto plazo, o cual non van a recoller a realidade do ano. Eu sigo esperando que o ano 2023 sea un ano bo os produtores de leite, porque os mercados están funcionando ben, a efectos incluso de monedas, o euro recuperouse significativamente con respecto ao dólar, por tanto, eu espero que o ano 2023 sea un ano razonablemente bo ou bo para a produción de leite, a pesar dos costes que temos neste momento. Ben, Ana, ti como agricultora ou como ganadera, perdona, que produces leite, puxéronse en contacto contigo xa, ou a mí me consta, a pesar do que di Javier, a mí me consta, polo que me din xente das asociacións, que se lle fixeron a oferta a moitos gandeiros xa. O sea, non sei se é un globo sonda, pode ser, como di Xavier, pero o que eu vexo a mellor claro é que se falan de entre 5 e 12 menos, quere dicir que van a baixar o precio con respecto ao ano pasado, cando a realidade é que debería subir, porque os costos subiron, non? Sí, bueno, indiscutiblemente a marxe de cal sexa efectivamente o rango de baixada, o feito de lanzar a esa posible oferta á baixa, a marxe das cifras, xa digo, parece indicar que a tendencia poida ser esa, que é o que a priori non se entende, é dicir, e máis cando comezamos o ano con declaracións da patronal da FENIL
asegurando que en principio non se agardaba que se produciran baixadas ao longo deste ano, aínda que sí se pudera atender a unha estabilización nos próximos anos, pero que tampouco se xustifica porque estamos nunha tendencia de baixada de produción e esa tendencia manterase, será progresiva nos próximos 10 anos, co cal, bueno, parece que non é congruente, por unha parte, a subida constante dos prezos e dos costes de produción e, por outra, a baixada de produción non parece que sexan elementos que favorezan que efectivamente o mercado se mova nesa dirección. No meu caso concreto e persoal, é dicir, eu son produtora de leite ecolóxico, eu sí que recibín inicialmente ou tiña inicialmente unha oferta á baixa que finalmente non se materializou. Quere dicir isto que cando menos ata maio traballarei co mesmo contrato que viña mantendo. Coa casuística particular de que sí que é certo que en ecolóxico perdemos parte dese diferencial de prezo que tiñamos con respecto ao prezo base do leite convencional. Eu creo que a cuestión está aí. Creo que ao mellor non se vai a producir esa baixada no curto ou inmediato prazo, pero que sí que se poida barallar, e iso é o que non se concibe no escenario actual, ou dentro do meu punto de vista, dentro do punto de vista de productora, é unha situación que analizando o mercado, analizando a estrutura de costes, analizando os movimentos que hai ao longo da cadea alimentaria, non se concibe. É dicir, o prezo do leite incrementouse dende a orixe ata o lineal, en algúns casos en máis dun 100%, viñamos de prezos extraordinariamente baixos, prezos deflacionarios no 2021, unha recuperación dunha situación que era insostible por parte do sector e, por lo tanto, agora mesmo, inaugurando un ano que non vai a ser especialmente bo, non parece coherente que sobre a mesa se poidan poñer ofertas á baixa. Estou totalmente de acordo contigo que non se pode, que non se debería baixar o precio. Debería subir. Ao mellor o porcentaxe a subir, pois habría que discutilo, non? E ademais, eu observo que cando vas aos supermercados, aos lineales, a oferta de leite, e sobre todo de uns tipos, porque agora hai, bueno, hai de todo, leite, semi, sin lactosas e tal, algúns leites escasean, é que xa non os hai no lineal. Entonces, trátase tamén da lei da oferta e da demanda, non? Si a oferta é pouca, ao contrario, os precios tenden a subir, que é o que están facendo os produtores. Entón non ten sentido que lo baixen a vos cando eles os están subindo, non? Carlos, ti que... Perdona, Carlos, non se che oi, activa o micro. Mira por aí abaixo e debes ter un micro. Escoitadesme agora? Ahora sí. Ahora sí. Ahora sí. Tens que perdonar porque estou operado das cuerdas vocales, co cual o tono non vai ser o que eu queira, vale? Bueno, pero enténdeseche perfectamente. Vale, pois mira, me vou falar como asociación, na asociación de momento non temos constancia de ofertas, de momento de ninguna clase. Hai algunhas ofertas que están lanzando algunhas industrias que son ofertas de fai un ano, o cual non son vinculantes a depois negociar o precio. E temos algún socio tamén que leva desde xaneiro sin renovar o contrato, está dando leite sin contrato. O sea que eu creo que eso, eles o que están facendo é un globo sonda a ver que facemos nós. Creo que non ten lógica que baixe, porque hai pouca produción, e se baixa o leite vamos a vender máis vacas, porque realmente digamos que non se van a comer ese leite que producen. Entón, eu creo que non é lógico que baixe. Creo que a alternativa é intentar apurar os contratos ao límite, porque realmente eu creo que leite non hai. Eu creo que incluso elas non teñan, creo que non o queran baixar. Eu creo que botan esas globos sonda para mirar como nós vamos a filmar ou non o sei. Pero creo que eles tampouco lles interesa moito que baixe o leite, porque se baixe o leite van ter que baixalo tamén digamos, que o mercado van a baixar a eles.
co cual eu creo que a eles non lles vai interesar tampouco que baixe moito o leite, porque aparte non é produción. Bueno, eso sería o lógico, non? Que se lo baixan a vos, yo baixan a eles tamén. Exactamente. Pero non sempre é así. O sea, hoxe a mañán precisamente estuve nun acto de prensa de unións agrarias que me resultou moi chocante porque falaba dos cárteles que fixeron as compañías leiteiras para poñerse de acordo para pagar un precio de leite moi por debaixo do mercado. Isto leva ocurrindo desde o 2020 polo que se poñía aí e hai demandas presentadas, non? Carlos, ti dis que coincides con Xavier que é un globo sonda. Sin embargo, o presidente de Agromuralla é o máis activo en redes sociales e incluso nos periódicos, é o que máis se está queixando de que os precios van a baixar en esa cantidade. Entonces, el tamén está lanzando un globo sonda para que choque cos outros da oferta ou que? Porque está moi activo, O que está dicindo é o que están falando nos periódicos, está falando nos periódicos, de que vai a baixar, pero é que de momento non hai, digamos que as centrales non están mandando ofertas á baixa, quitado algunha puntual que son ofertas de hai un ano, son digamos, ofertas calcadas de hai un ano. Entonces, bueno, eu creo que o que está dicindo ele é que si nos periódicos que están falando de abaixo, pero realmente non hai ningún dato que indique que eso vai a ser así, porque os costes están subindo, ou polo menos manténdose, estamos baixando a produción. Entonces, eu creo que non ten lógica. Nos, a nivel particular, como granxa, estamos nun OPL en Castilla y León, Agaprol, non sei se che sona. Sí. Bueno, pues falando con Agaprol, a nos está dicindo que non ten lógica que baixe, e as noticias que teñen eles a nivel nacional é de que non vai a baixar. E nos personalmente, de momento, non temos contrato ningún, cando realmente xa, vamos, contrato, oferta, cando realmente xa deberíamos ter encima da mesa. E de momento nós non temos oferta ninguna, nin da nosa empresa ni ninguna. O cual eu creo que están esgotando hasta o último momento para ver que facemos. E cando termina o plazo realmente de renovación? Mira, vamos a ver, dependendo cando hayas firmado o teu contrato, aí será individualmente cada un. Nos, o 31 de marzo, acabamos o contrato, o cual nós xa deberíamos ter unha oferta. O sea, non é para todos igual, vale? Non, porque nós levamos firmando un ano a 3 meses. Pero que hai xente que lle vence agora o contrato do ano. Hai outros que firmaron por 2. Entón, claro, eu creo que agora en marzo vai ser o paquete máis grande para finalizar os contratos. Pero claro, non todos van ser en marzo, incluso pode ser en abril. Xa, non, é que eu tiña entendido que en marzo era cando se renovaban cando terminaba o plazo para renovarse todos, pero vamos, é a amplia maioría, non son todos entonces, non, sí, Javier? Eu creo que en marzo é a gran maioría. Eu non sei que pensar eso do globo sonda, me fai dudar moito, pero bueno, si Javier o di, Josín anda por aí pelexando, pero bueno, tamén como sei como é Josín, que é moi peleón, pois non sei. Realmente, Javier, vos que tendes máis influencia, por así dicilo, no sector, creedes que finalmente as renovacións serán a baixa ou a alta? Hombre, eu, se son sincero, creo que estou convencido que a alza non van ser. Pero tamén che digo, desde logo, esa horquilla que ti lanzaches aí, baixo ningún concepto. Eu non sei se habrá alguna baixada. Igual hasta sí. Igual hasta acepto que a poida haber.
pero de logo esa horquilla que ti lanzaches de 5-12 baixo ningún concepto. Eu que sí que creo que vai a ocurrir é que, a ver, o primeiro, decía o compañeiro, decía moi ben, a pesar de que hai uns precios atractivos no campo, a produción non se incrementou considerablemente. O cual nos fai pensar que ou non hai animales suficientes para producir máis, ou os costes de produción están tan elevados que non compensa producir máis, ou ben na xente hai certo temor o que poida pasar. Entonces, isto que lle pasa aos ganaderos por producir máis, tamén non ten na mente as industrias. As industrias seguramente lle gustaría baixar o precio da leite considerablemente. Seguramente, a pesar do que digo o compañeiro. Sí, sí. Pero ao mesmo tempo, ningunha das industrias se quere quedar sin un solo litro de leite. O cual é bastante significativo do que está ocurrindo. É dicir, nadie dá o primeiro paso, porque nadie se quere retratar. Eu creo que no fondo todas queren baixar algo o leite, non sei se 5, se 3, se 2, se 1 céntimo, algo a queren baixar todas, pero sin embargo nadie se quere retratar, nadie quere dar o primeiro paso, porque no fondo nadie que se quere quedar sin un solo litro de leite. E se nadie se quere quedar sin un solo litro de leite é porque non están abastecendo suficientemente o mercado. Decíalo ti tamén, non é que falten algunhas referencias de leites líquidas, é que moitos queixeiros galegos non deron abastecido os mercados na medida en que lle estaban pedindo o mercado os produtos. E iso sí o sabemos con total rotundidade. Por lo tanto, eu creo que estamos nun momento de certa incertidumbre. O que vai pasar, iso sí, seguro, é que non se van renovar os contratos a largo prazo. Porque, primeiro, a industria para renovar a largo plazo sí que me pode lanzar unha oferta moi potente de deixada, co cual o ganadeiro non a vai querer e seguramente vayamos a contratos a corto plazo, polo menos momentaneamente. Xa, é que, bueno, eu que distía, non sei se te entendín ben, ti me dixeches que a produción de leite non baixou. Non subiu, eu dixen non subiu. A pesar de que hai uns precios atractivos, o sea, baixou. A pesar de que hai uns precios atractivos no campo. O sea, baixou a produción, Javier. Eu creo que baixou un 3%. A nivel galego non, pero a nivel nacional sí. Claro, a nivel nacional. A nivel nacional baixou, a pesar de que hai uns precios moi atractivos no campo, porque temos que reconocer que valores de 55, 60 céntimos son precios moi atractivos. Pero aún así, a produción non se recuperou de forma significativa. Por qué? Porque en outras épocas un incremento de 5 céntimos nos precios do leite disparaba as producións. Sin embargo, en esta ocasión non ocorreu eso. Sí, pero disparabas a produción moito porque realmente os costes de produción non subiran. Exactamente. Claro, entón, agora digamos que se os costes non baixaron, estou falando do ano pasado, do 2021 a 2022 incrementaronse unha burrada. Entón, os costes non baixaron. Se baixo o leite, vamos a matar máis vacas. É unha fórmula sencilla, non é complicada. Está claro. É o que dicides, máis ou menos, estades coincidindo todos, non? Porque o ano pasado se vos estaba pagando o leite entre 33 e 35 céntimos, creo, e se falaba de que a Consellería de Medio Rural había chegado a un acordo os produtores para pagarvos 38, pero, bueno, ao final pasou o que pasou en febreiro co tema da guerra de Ucrania, que, ademais, hoxe se fai un ano de que empezou, e iso desbaratou todo o sector, as negociacións, precios e todo, porque se vos estaba pagando sobre 55, polo que eu teño entendido, non? E a min agora unha baixada que se está falando, eu non sei se é certo ou non, Javier? A min tamén me parece unha horquilla moi grande, o sea, baixar 5 ou 12 céntimos por litro, o sea, a mí me parece unha verdadeira animalada. Se a produción galega non baixou, que casi é a mitad de España,
si vas aos lineales e ves a escasez que hai, non só na leite, como dixen eu, sino como dicías ti, nos produtos derivados, incluso nos yogures, tes problemas para encontrar a determinados yogures e quesos e esos. Que estás insinuando? Eso é algo que eu lle estou dando voltas agora. Estás insinuando que ao mellor os lineales están almacenando produto para depois sacalo ao mercado ou... No, en No. absoluto. É dicir, é que non había produto para estar nos lineales. Non o había realmente. Entonces, por que faltaban referencias? Porque a industria o que sí é que quería abastecer aquelas cousas que se compran máis habitualmente, o cartón de leite, as cousas de consumo diario. E como a industria quería seguir abastecendo eso porque non quería perder os mercados que son os importantes para a industria, que é onde está o gran volumen, outros produtos que representan na conta de resultados da industria un valor menor, a propia industria renunciou a abastecelos. Por eso non estaban no lineal. Non é que se gardaran, non, é que non se facían porque non había materia prima para facelo. Non hai neste momento. De feito, é frecuente escoitar a primeiros transformadores que realmente alertan da problemática para ter suministro de leite. Fálase de queixerías, é dicir, xa nos vamos a produtos de valor engadido que tamén poderían chegar a escasear, non só o leite líquido. E é que a realidade, o contexto é ese, é dicir, dende o primeiro trimestre do 2022 a produción de leite empezou a caer por unha casuística na que se mezclan varios elementos, é dicir, está a forte crise de prezos en orixe ligada ao incremento dos custes de produción, que lóxicamente produciu un crack, pero logo tamén a propia estrutura produtiva que temos, é dicir, o peche constante de explotacións, a dificultade de asumir esas inversións que permitan progresivamente incrementar a produción, un contexto de prezos en orixe que non se estabilizou de momento, falamos sobre todo das materias primas para alimentación animal, e todo isto sumado á cuestión ambiental, e é que os fenómenos meteorolóxicos adversos e extremos van a ser probablemente tamén os causantes de puntuais e agresivos incrementos de prezos de materias primas. Vimos dun período de secas moi potente no 2022 que ven a agravar toda esta situación. É dicir, neste contexto, incrementar produción é unha tarefa moi complicada. De feito, o pronóstico que hai dos mercados agrarios da Comisión Europea fala de que a produción vai seguir disminuindo nos próximos 10 anos, ano a ano, 10 anos. Se a eso sumamos o potencial productivo que vamos a perder en 10 anos, traducido isto en peche de explotacións, o declive vai a ser brutal. A isto hai que valorar unha cuestión, é dicir, se agora poñemos sobre a mesa unha posible baixada de prezos, é dicir, que está ocorrendo no lineal? O leite non deixou de subir no lineal. O leite non vai baixar no lineal, porque estamos nun momento deficitario totalmente deste produto. Estamos nun momento no que ademais se coñecen as primeiras sancións por incumprimento da lei de cadea alimentaria. É dicir, como vamos a observar, a vixiar e a obrigar o cumprimento desta lei se estamos xa cunha ameaza á porta das nosas granxas dunha baixada do prezo en orixe? É dicir, é imposible conxugar todos estes elementos para que con claridade poidamos descifrar o que o escenario nos está contando. Desde logo, non ten cabida por todos estes elementos. E a situación que imos ter este 2023 non vai ser boa. Pode ser incluso peor que a do 2022. Quizás se está vendo máis incertidumbre co ano pasado, cando debía de ser ao contrario, non? Eu, por exemplo, me pasou esta tarde que retrasei a tertulia porque tiña un tema. Tomei un café nun bar donde o tomo sempre e me pediron 20 céntimos máis. Oxe, 20 céntimos máis. O sea que, evidentemente, que eu sepa, o café non subeu. Ten que ser por o leite, digo eu. E ademais, é o que di Ana, nos lineales, a pesar de que para vos os produtores o pasar de 35 a 55 que vos pagaron este ano son 20 céntimos, non? Mais in vitro. Pero é que nos lineales subiron 40, subiron o doble. Eu estou con Ana, eu creo que eles non van a baixar no lineal. E xogarán con oferta de demanda ao mellor en céntimos ou tal, pero non van a baixar no lineal. Carlos.
Por exemplo, o que decía Ana das sancións sí que está ben, sí que me parecendo ridículas, porque, por exemplo, unha das centrales que temos aquí en Galicia, en Lei, que debeu ser sancionada por esa baixada de 2 céntimos en agosto, por aí foi, non? En cumplimento do contrato, lle mete 9.000 euros. Entonces, 9.000 euros do que realmente, iso que non lle significa nada co que ela meteu ao peto. Porque se lle baixou a todos os ganaderos 2 céntimos, iso é ridículo. Iso por un lado. E, por outro lado, eu creo que o tema está en que nós aguantemos hasta o final para firmar, que esperemos hasta o final, porque na anterior negociación a xente apurouse moito a negociar, a firmar, que trouxeron o papel e firmou. Nós, por exemplo, estábamos con Pascual, ahora non, e votamos un mes sin contrato, amenazándonos que nos iba a deixar o leite. E non nos deixou o leite porque non hai leite. Entón, non quere perder o cliente. Entón, hoxe temos unha ventaxa ao noso favor de que non nos van a deixar aunque non firmemos o contrato, porque non hai leite e non nos queren perder. Entón, eu creo que hai que darlle esa imagen aos gandeiros de que non firmen por agora, que aguanten hasta o final, porque as fábricas están nos rifando, non hai leite, estamos vendendo vacas, pois igual non te digo máis, pero ao mellor un 40% máis hai 2 anos, o cual non vai haber leite. Entonces non ten sentido, non ten sentido. No. A máxima lei económica é a lei da oferta e demanda. E si non hai oferta, o precio ten que subir. Dixen eu ao principio, se nos baixan o leite, digamos que o tope de corte das vacas, imos ter que subilo, porque os costes están arriba e se o que che dá a vaca o come, vamos a vendela. Iso usted teñen que sabelo as fábricas transformadoras. Pode ser ao mellor, entonces, como dicía Xavier, un globo sonda. A vosa percepción, Carlos, Ana, vos como gandeiros, Xavier como Unións Agrarias, donde tamén están, pues, teñen asociados a maioría dos gandeiros, vos credes que hai unión nos gandeiros en que non van a firmar por debaixo dos 55 euros que, bueno, ou do precio que tiñan do ano pasado, ou poden firmar? Cal é a percepción que hai no sector? Eu o que che diría é que o ganadeiro ahora mismo ten menos medo que tuvo en outras épocas. Porque, aínda que non o podemos decir moi alto, porque non o debemos decir moi alto, hai un número moi importante de ganadeiros neste momento sin un contrato. Con adendas de palabra, que no fondo son contratos legales igual, non? Pero con adendas de palabra. Si hasta agora eso foi así e o ganadeiro seguiu tendo a seguridade, eu creo que de momento vais a seguir sentindo seguro. Ben é certo que a industria, cando apreta moito e cando quere meter medo tamén o mete, non? Pero eu estou convencido de que nesta primeira andanada, nesta primeira renovación, o ganadeiro non se vai sentir acobardado porque, xa digo, moitos deles están sin contrato, ou polo menos sin o contrato real que teñen nese momento, e non se está sentindo inseguro. E, en xeral, o ganadeiro, neste momento, sí que ten a percepción de que a industria non o vai a deixar. Que en outras épocas, en outros momentos, outros anos, sí a tuvo. Tiña medo, vamos, por así decirlo, non? Que ahora non. Efectivamente. Ana. A ver, eu creo que aquí hai dúas cuestións diferentes, é dicir, por unha parte o poder de negociación que poidamos ter neste momento, é dicir, o poder de mobilizar e de xuntar un pouquiño a defensa desta situación para mover contratos. Outra cousa é o efecto real que iso puida xurdir, pero eu creo que estamos nun momento no que tamén as circunstancias nos obrigaron, as cousas como son,
a reunir a nosa forza, é dicir, igual que noutros momentos, é dicir, e puntualmente, por exemplo, no noso caso, o sector ecolóxico, tamén nos vimos obrigados neste momento concreto a reunir a nosa forza e a buscar esa unión para loitar contra a situación que nos ameaza. No noso caso, bueno, pois tanto o prezo do leite como as axudas, é dicir, vimos de sufrir tamén un duro golpe a principios deste ano coas axudas da PAC, que é un dos grandes retos que tamén ten o sector diante dos ollos, que ten moito que ver coas situacións que estivemos definindo ata agora, a situación ambiental, a situación de custes de produción, e para min é un claro reflexo de que temos esa capacidade de facelo conxuntamente, de defender as nosas posicións e de colocalas sobre a mesa. O que nos faltan ás veces son os altavoces, porque moitas veces botas en cara que o sector non está unido, que non está forte, eso non é unha realidade. O sector ten un tecido social que é moi potente, ten un impacto económico que está sobradamente demostrado, e ten unha capacidade de facer as cousas moi ben, algo que ven facendo dende fai décadas, non? Pero moitas veces faltanos os altavoces, é dicir, faltanos o chegar á sociedade de consumo tamén para buscar un poquinho esa complicidade, esa empatía, e, bueno, utilizas ese argumento, levas utilizando, eu desde que estou no sector, utilizas o argumento de que non estamos unidos, e eu a verdade é que sempre que nos vimos nun momento de apuro, o sector estaba aí para mí, e estuven aí para el tamén, co cal eu creo que é un momento no que facer uso desa forza e desa unión, pero tamén, insisto, poñer sobre a mesa as cousas que nos están pasando, teñamos máis ou menos poder de efecto sobre elas. Se eu mencionaba o tema das sancións, lóxicamente, son case simbólicas, anecdóticas e irrisorias, tendo en conta o custo económico que ten para o sector, a repercusión en nivel de perdas para o sector, pero é un claro reflexo de algo que se ven denunciando de hai moitísimo tempo, e é que non se cumple a lei de cadea, de que temos unha cadea alimentaria, que é unha cadea que aporta valor, que xera valor á sociedade e que está comendo o seu valor desde os eslabóns que están nos primeiros peldaños, que somos as produtoras e os produtores. É dicir, se non se garante que todos os axentes desa cadea vexen respetados os seus dereitos, empezando por nós, aquí non hai nada que facer. E podemos loitar por un contrato, podemos rachar un contrato hoxe, firmar mañá unha alza, e estaremos continuamente nese tira e afloxa. Seremos igual de vulnerables porque necesitamos esas ferramentas e necesitamos eses mecanismos que garantan que as cousas funcionen. Porque, lóxicamente, por moito que sexamos capaces hoxe de negociar un contrato 2 céntimos a alza, iso non soluciona o problema do sector, nin soluciona o noso futuro, nin o futuro do sector. E o futuro do sector empezas a construir agora, porque temos un problema moi grave que está sobre a mesa e que non vai a mellorar nos próximos 10 anos. E xa non falemos dos próximos 20 anos. Porque non sei se recordades o dato que tamén coñecíamos non hai moitos meses, é dicir, en menos de 15 anos, en Galicia xubílase o 80% da poboación activa no sector. Ese é un problema real tamén. E podemos solucionarlo nós? Pois non temos a capacidade de facer maxia, pero temos que posicionar os problemas que nos están afectando para que realmente se tome conciencia de cal é o contexto no que estamos producindo e cal é o contexto no que estamos alimentando a sociedade. Porque isto é falar de futuro. Ana, expuxestes moitas cousas e todas moi claras. Eu, cando me propuxeron coller a revista Afriga, que estuvo parada un tempo, como sabedes, eu veño dos medios de comunicación. 25 anos dirixindo medios de comunicación. Sobre todo, máis na radio, non? E na radio fanse moitas tertulias, máis en outros sitios, non? Entonces, aproveitando agora a nova tecnoloxía das redes que nos permite facer, dixen eu, creo que non hai ningunha tertulia dedicada exclusivamente ao sector agroganadero. Pode salir ao mellor nunha tertulia general un determinado problema, pero non había o altavoz que ti demandabas, non? E eu tamén vin esa necesidade. Por eso creei o programa este da vaquiña polo que vale, que a intención é facer unha semana, a semana pasada non se poido porque, bueno, eran carnavales e tal, pero a intención é facer unha semana e ser o altavoz de todo o sector e de todos, non? Con respecto ao que ti dicías, bueno, eu sempre digo que os galegos, o 99,9, temos ascendencia ou somos descendentes de xente do campo, do rural. Meus abuelos vivían no rural. Meus pais se foron para a Ribeira despois, eu me vim para Santiago a estudiar e xa me quedei aquí.
pero vivo no rural. Non quero un piso, vivo no rural. E me encanta o rural, non? Entonces, eu cando empecéi o ano pasado ca revista, o que se me transmitía era eso, sobre todo o precio da leite moi baixo, o da cadena, de que vale unha lei de cadena alimentaria se non se cumplen a sanción, de que vale? Non vale para nada. De que, se faz a lei e depois o que comete a irregularidade que ten que sancionar esa lei non se sanciona, non existe, non vale para nada, non? E depois, si é certo, é unha pregunta que eu iba a facer e que ti a puxestes, que era que o sector non está agrupado. Non, eu estaba pensando, cando ti dicías eso, eu estaba pensando, vamos a ver, se Galicia é casi a mitad da produción da leite de España, se realmente todos estuveran unidos, todos, estuveran unidos, por moi grande que sean Inleit, como decía, ou Central Lechera Asturiana, eu creo que se todos estuverades unidos non poderían con vos. Mira, se me permites, Sí, Javier, dime. vou empezar pola reflexión que facía o compañeiro Carlos, verdad? Sí. Co tema da AICA. Todos somos conscientes de que unha sanción de 9.000 euros a unha industria, eso é máis nada, é o mismo. É máis. Está claro. É máis, é público, ao mellor o vistes en medios, ao mellor non, un solo ganadeiro que levamos nós aos xulgados, levamos nós non, que quixo ir aos xulgados e que nós lle facilitamos os servicios xurídicos en primeira instancia, a lo menos, é certo que a industria ten a capacidade de recurrirlo, pois vai a ganar 20, creo que son 21.000 euros, un solo produtor. Por tanto, é o doble desa sanción. Pero o importante non é a cuantía da sanción. O importante desta sanción é que unha administración, que un organismo dependente dunha administración, por primeira vez, faga pública unha sanción. Porque ás veces houve outras sancións que se acabaron conocendo, pero se acabaron conocendo dunha forma velada, sin nin siquiera podelo asegurar. Bueno, ti conocías ao funcionario de turno, ou alguén conocía ao funcionario de turno, e se acababa sabendo que se multaba a non sei quen por non sei que. Non, nesta ocasión é o propio organismo quen fai públicas unha serie de sancións. Eu que levo xa uns cuantos anos en isto, digamos que os reproches máis bruscos e as conversas máis bruscas por parte da industria, neste caso do leite, pero poderíamos falar de outras, comigo ou con compañeiros meus estuveron cando de alguna maneira poñíamos nos medios de comunicación comportamentos da súa industria. Sí. Si decíamos que o precio era pouco, non lle preocupaba demasiado. Si lle decíamos que esta industria tiña estes produtos e ademais se comportaba deste xeito, reaccionaba contra nós ou contra os produtores dunha forma moi brusca. Que quero dicir con isto? Quero dicir con isto que hoxe en día a información que se traslade ao consumidor, como se traslade, ten moita importancia. A publicidade costa un montón de cartos e a publicidade negativa costa todavía moito máis, é todavía moito máis importante. E xa respecto á reflexión que facías da Unión dos Ganaderos, etc. A ver, como en calquer sector, non somos de pensamento único. Portanto, ten que haber pensamentos distintos e é lícito que sea así. Agora, eu xe diría que se analizamos sector por sector, o sector leiteiro seguramente sea un dos sectores que máis unidade ten. Se comparamos a unidade do sector leiteiro en distintas organizacións, porque, insisto, non temos que pensar todos o mesmo. Se analizamos o porcentaje de xente que no sector leiteiro está asociado a algunha organización, nos daremos conta que non hai ningún outro sector que teña un nivel de unión e de organización que ten o sector leiteiro. Ningún. Bueno, non quero dar datos da miña organización, non, pero da miña e de outras non hai ningún sector
económico de ningún tipo que teña o porcentaxe de asociación que hai no sector de leite en Galicia. Entonces, quen é culpable de que os medios estén dicindo que os gandeiros, que o sector agrogandeiro é o que menos desunido está, que son as grandes compañías que como dis ti, pois mediante publicidade lle pagan aos medios para que transmitan eso á sociedade, de que non se está unido. Bueno, eu vivín comportamentos moi parecidos a esos que acabas de describir, Si, no, se eu dirixindo medios, se che falo do que vivín, eu me creo todo. O sea que... E eu non falo dos medios, Os medios acaban transmitindo algo que alguén lle contou. O que pasa é que nos medios non todos temos a mesma capacidade de influencia. Xa, pero ás veces hai medios que para sobrevivir necesitan cartos tamén. Sabes o que che quero dicir? O sea, que é a pescadilla se morda a cola, sabes? Os compañeros ao mellor non están tan duchos neste tema, pero ti sí, sei que sí. Eu recordo unha concentración diante dun centro de distribución bastante importante, fai uns cuantos anos, e un medio específico, que non vou dar o nome, lógicamente, non sacou nada. E eu fixe unha chamada ao periodista dese medio que conocía, co que tiña bastante relación, e digo, oye, pero parece normal non haber sacado nada deste tema, que foi bastante importante. Tiñamos a página preparada, pero chamou Menganito. E isto é así, Sí, no. O sea, eu teño recibido chamadas para botarme broncas que non vexas. E depois, cando surxeu digital, porque cando faz un programa de radio se emite, non podes cambiar o que dixeches. Cando imprimes o periódico non podes cambiar porque xa saleu, pero nos medios digitales, cando empezaron os medios digitales, cantos directores de periódicos de medios digitales publican unha cousa e reciben chamadas para dicir, home, está sendo moi duro, non estás contando a verdade, é outra cousa, tens que ser máis suave. Bueno, Javier, cousas que ti e eu sabemos e que eles se poden imaginar, non? Bueno, Carlos, tes algo que dicir sobre o que estábamos falando? Algo si, Javier dice que hai unha unión, a miña percepción é de que non estamos unidos. Porque en Galicia, o 40% da produción nacional está en Galicia, 40 algo, non temos unha OPL, unha unión de produtores. É raro, non? Sí que a temos. Pero non funciona. Non vale para nada que non funciona. As OPL non funciona ninguna, Carlos. Bueno, vamos a ver. Eu neso discrepo contigo porque na que estamos nós é a OPL máis grande de España e está funcionando. Non che podo decir que funcione mellor, pero está funcionando. En Galicia, as OPLs que temos non están funcionando. Funcionar tamén funciona Ulega. É dicir, tamén firmamos contratos, etc. Pero temos capacidade real de negociación? Non. A realidade é que non. Vamos a decir, pero a través dun OPL que aglutina unha pila de produtores, algo sí. Eu, polo menos, nós estamos nun OPL en 2 anos e, bueno, máis ou menos está funcionando. Polo menos, cando acaba o contrato, teño 3 ofertas de empresas, cando antes non as tiña. Esas tamén as temos en Ulega. Ti estás en Agaprol. Eu conozco perfectamente a Francisco. Fomos compañeiros moitos anos. A realidade é que ao mellor hasta nos equivocamos na configuración no momento da legislación das organizacións de produtores. Partíamos da idea, e así foi, de que as organizacións de produtores tiñan que ser moi grandes. Canto máis grandes, mellor. E co paso do tempo resulta que nos fomos dando conta que casi era o contrario. Nas épocas fuertes, nas épocas de precios de leite moi altos, probablemente sea así, neste momento probablemente sea así, pero resulta que nos momentos malos, que cando unha organización
ten que ter importancia, porque normalmente vos ahora mismo tes un precio un productor que é unha organización de produtores, exactamente a mismo. Nos momentos malos, canto máis grande resulta, peor é. Porque si tes 1000 litros, tes un problema pequeno, si tes 20.000, tes un problema moito máis grande. Esa é a realidade. Sí, ahora mismo non é así, porque ahora mismo Ahora, fai falta leite. claro, porque ahora, claro, acabo de decir, no momento vos, sí, probablemente sea así, pero no momento malos vais a dar o proceso inverso. No momento malos é ganar... O que nos está dicindo Ana é que de aquí a 20 anos ese problema non o vamos a ter. Ojalá o tuveramos, pero non vamos a ter. Deso vamos falando moito tempo e ao final... Retomando a conversación, non temos unha PL un poquinho potente, por moito que me digas tú. Segundo, en Galicia non temos un grupo lácteo. Non temos nada. Entón, os ganaderos que estamos unidos. A miña percepción é que non, pero bueno. Como que non hai un grupo lácteo en Galicia? É caleo. Ese é un tema diferente, O de un grupo lácteo potente, ese é un tema diferente. Ahora... A que te referes? A nivel de produción ou a nivel de comprador? A ver... Non, joder, pues, falamos, por exemplo, pues, un grupo como, por exemplo, a de Asturias, que son ganaderos, bueno, sí, tes razón, temos a Feiraco. Home, está Feiraco, está o de Lugo, como se chama? Leite Río, que tamén ten mesma. O sea, temos dous, home, evidentemente, eu creo que son o suficientemente, non son os máis grandes de España, pero son dous grupos moi importantes. Pero non é comparable. Aí ten razón o compañeiro, non é comparable. É dicir, Capsa, Central Lechera, que é a súa matriz, que é o seu propietario, mellor dito, é unha referencia a nivel español, a nivel nacional, e, sin embargo, Feiraco e Leite Río, bueno, pues sí, son dous grupos importantes, que de duda cabe, Clum nestes momentos, pero que non teñen nada que ver. É dicir, non nos olvidemos que Capsa factura do orden de 800 millóns de euros anuales. Leite Río debe andar nos 140, 150, e Clum, si metemos todo o paquete, algo máis, pero si metemos só a sección de lácteos, que pode estar en 120 millóns de euros. Non é comparable, non é comparable. De feito, históricamente, sempre tuvemos un diferencial de precios medios con Asturias, e unha das explicacións que é así é a presencia de Central Lechera en Asturias, que ten un comportamento distinto. Bueno, porque se expandeu tamén nos últimos 20 anos, porque ao principio tiña o nivel das outras, vamos. Pero sí, tú comprou moito, se fixo moi grande, eso é verdade. Bueno, a modo de resumen xa, vamos a ir terminando. Eu creo que se os produtores todos se manteñen na súa, é dicir, non vamos a firmar por debaixo do precio do ano pasado, ao final teñen que ceder. Eu son desa idea, non sei de que idea sodes vos. Sí, efectivamente, claro que son desa idea. O que pasa é que tamén conocemos como funciona a industria e como un número importante de produtores reacciona en momentos complicados. A industria de forma selectiva vai minando, e cando digo de forma selectiva vai tocando inicialmente os eslabores máis débiles, e logo unha vez que tocou esos eslabores máis débiles, pues, a veces incluso aqueles máis convencidos acaban, que pasou en algunha ocasión, nunha situación comprometida. Isto é a realidade. Bueno, pois o tempo non dá para máis. Despedimos o programa con esta realidade que decía Xavier, e só nos queda agradecerlles a súa presencia. Gracias, Verónica, da Asociación Fademur, unha gandeira ecolóxica. Gracias a Xavier, de Unións Agrarias, e gracias a Carlos, da Asociación Agromuralla, un gandeiro tamén.
E como non podía ser de outra maneira, darlle tamén as grazas a todos os que nos siguen. E vémonos noutro faladoiro, con outro tema de a vaquiña polo que vale. Hasta outra.